escrupuloso e cumprir con a miña responsabilidade de denunciar aquelas prácticas irregulares que eu poda coñecer, sendo vostede membro do Partido Popular de Pontevedra, a día de hoxe, absolutamente en cuestión pola utilización das súas responsabilidades por parte de persoas que vostede comparte no partido para enchufismo, para recibir mordidas, para recibir comisións, e prego, por tanto, que vostedes, dentro do Partido Popular de Pontevedra, actúen de igual forma. El tema, por favor. Foi a outra cuestión que non teña nada que ver con o que estamos falando. Non ten nada que ver o que estamos falando con o que estamos falando. Me parece moi ben que a vostedes lles moleste que... Non me molesta en absoluto, solo quero que vaya o tema. Non me molesta en absoluto. A cuestión de... Bueno, esa é unha realidade. O día de hoxe sale na prensa os whatsapps do jefe de gabinete do señor responsable máximo do Partido Popular de Pontevedra. Pero bueno, eso está encima da mesa. Está claro cal é a súa posición, vostedes plantexan equidistancia ante unha situación, non respondeu a ninguna das miñas preguntas, nos dicimos claramente que se sabe e se coñece que a Autoridade Portuaria da Coruña, que por certo non é allá a vostedes, porque evidentemente o Partido Popular ten maioría no Consello de Administración da Autoridade Portuaria, por tanto pode definir unha situación ou outra, ten decidido de forma de antemán otorgar esta concesión a unha empresa farmacéutica e para eso fará unhas condicións e un pliego que impidan aos productores plantexar esa solicitude e, polo tanto, facer ese futuro plan de xestión do que vostede fale. O que lle pido é que o goberno se pronuncie sobre se o goberno cree que é mellor que esa zona sexa explotada por percebeiros no futuro unha vez que teñan concedidas autorizacións oportunas ou se vostedes prefiren que se utilice por unha empresa farmacéutica que o que vai a facer é, en moitos casos, competencia desleal co resto de productores dese producto no conxunto dese contorno. Eso que estou plantexando, que vostedes se pronuncien. O goberno é un órgano político e debe ter unhas prioridades e, evidentemente, respetando a legalidade vixente, ten que plantexar cal é a súa prioridade. Está claro que, ademais, habida conta da nova futura lei de acuicultura e as demais cuestións que están plantexando, que vostedes están na línea de que os recursos mariños podan ser explotados por empresas, incluso na privatización de concesións. E este é un exemplo claro onde vostedes plantexan equidistancia, pero en realidad están decidindo claramente apostar por un modelo de explotación de recursos mariños que vai máis alá de que sean explotados polos productores e vostedes plantexan que sexan as industrias e as empresas que as poidan explotar, non? E con esas dúas salvagarras que sempre din da sostenibilidade, pero que despois non teñen nada que ver co seu plantexamento. Por tanto, eu lle volvo a reiterar, se vostedes teñen algún criterio, alguna prioridade, se creen que é mellor que un recurso que se dá en grande cantidade, donde a Xunta está facendo estudios sobre ese recurso in situ, prefiren que se faga por parte de unha empresa privada ou non? A pregunta é esenciela. Me gustaría que se respondase e, se non, evidentemente, creo que aquí distancia deixa claro cal é o seu objetivo. E se teñen coñecemento desde a Xunta de Galicia da intención da Autoridade Portuaria da Coruña de poñer este recurso a disposición de empresas privadas.